As mulleres de Moaña sabemos que se queremos que nos escuiten, temos que estar presentes no concello. O noso proxecto inclúe a creación dun Consello Municipal da Muller, que implantará as políticas de igualdade que Moaña precisa para avanzar socialmente. Apoiaremos a conciliación familiar e laboral, ampliando o servizo de comedores escolares durante todo o ano, estendendo o Plan Madruga, que ofrece un servizo de almorzo nos colexios para axudar a aquelas nais e pais que entran cedo a traballar, e creando un servizo de canguros para nenos e nenas. Temos que frear a situación de emerxencia social que viven moitas familias de Moaña, mellorando a prestación de servizos dende o concello e reducindo os impostos municipais. Tamén temos que reactivar os mecanismos de solidariedade e cooperación entre a veciñanza, creando un banco de tempo onde poidamos compartir o mellor de nós e axudarnos mutuamente.